Esta é unha historia. O cruceiro que fixo foi a Plaza de María Pita a Coruña, que levaron unha vez ali para o Barao. Que se calaran, chico, isto vai salir á luz pública, van chamar a ver a min, a ele, a ver que nos expliquemos, a ver por que foi. Calaron a boca. Se o fixera eu, se for eu o culpable, metíame na cárcel. Hombre. Pois foi así. Non fai falta que o diga eu, que pode non ver, debía non ver todo o povo de Santiago. Pero pasan e non ven as cousas que hai que ver. Se fora cousa miña, que mataron os galiña e xa o dicían, pero así calan a boca. Cantos prenden máis por roubar unha galiña e outros que rouban e Exactamente, rouban. sí. Están sueltos. Facemos que rouban para ir a xa máis para os outros. Van por roubar, que non van por dar exemplo. Non. Se foran como é debido, un políticos deben ir por o seu, que teñen o seu sueldo, non digo que non. Que non. Pero que respeten a todo Marisante. No, que digan as verdades. Ademais, dende do ano 60 que eu estou en Santiago, eu nunca vi un concejal que viñera a preguntar se está contento co que fixemos ou non. Non, o primeiro. Aí está. E antes había, na época de Franco ainda había iso, que unha vez ao ano o cura, máis o outamento, pasar pola parroquia ou preguntar algo, eso, agora nada. Eu 20 anos aquí, nada. Don José, verdad que é importante dicir a verdade na obra de arte? A verdade que dixas non xa valora? Non. Tratei de dicila. Mira, está un xuez metido nunha cuna. Por que se pon un xuez metido nunha cuna e non dan a cara? Porque é máis fuerte, entón non queren tocarlle esa clase. Eso xa non é libertad. Se eu houbera feito en Inglaterra o que pasou aquí, salía toda a luz. E aquí non sale. Depois falando de democracia. Estou moito tempo ali. 4 anos a pico. E ganou pouco que lle comeron. Así que vamos 4 anos vin á casa a ver se o collían ou o deixaban. Entón foi cando rompín un pé, non volví a marchar, non volví a marchar. Cando fun á forza, pero vin a legalidade que ali había e aquí nunca vin. Gustábame aquilo. Unha prima nosa estivo lá en Londres. Non, aquí é bo sitio. Aí onde está non é mal sitio. O que pasa é que, claro, non ten tanta vista como cando tiveron exposto. Home, claro, por eso comprei aquilo, ali la cartera que estou. Isto daquela aquí era, non había un monte de gozo, non había nada. Pois empecé aquí antes. Porque non tiña cartos, a miña idea era ir para a cartera. Pero porque os bancos empezaron a sementar. Leva máis, compra coisa. E agora porque amarran tanto. Bueno, porque non cobran tanta como cobraban daquela. Eso é un negocio. Pero eles mesmos salen, de que bancos saliran moitos, cun sueldazo. Pero por qué? Se un obrero termina e danlle 600 euros ou 400, e arréglate. E eles por qué? Bueno, por qué? Porque Está así as leyes. as leis así... Están a favor deles e ao cará. Escriben, pero nunca se cumplen. Porque se escribiron na Biblia nunca se ha cumplido. Fixeron unha mesa onde aparece un deses que van moita á mesa adorando con unha más. Santo é o demo no corpo. Sí, non levaba 3 más. Dous adorando e o chupete na outra. Sí que é verdade que sea cura que non sea. É igual. Nós, cando unha vez que falamos de viaxe, iba un cura tamén ali, aí vamos todos falando de xo. Non pensedes que os curas tamén pecan, terra... Ai, sí. E nós ainda dixetes algo. Ahora os vos amados como todas as profesións. Son fillos de nais como todo Dios. Non, son... Poden ser ben bons ou poden ser ben malos. Antes de vir ao Santiago, había un cura ali que era un pouco xa bajete. Veo a ver se lle facía un busto. Eu enterrei daquela época, sei, estive lle facer aí, pero despois ele non se acordou máis nada, nin do... Quedou aí empezado así. Hola. De onde era? O cura. Usted. De Lanzar, sabes onde é Lanzar? Lanzar non hai para parte de Comunhón. E indo para Curtes. Indo para Curtes. Sí.
Eu teño ido moito Non terse á feira? á feira do Vinto. Coño, pois hai do 20 non é en Curtes. Pero en Curtes hai unha rapaza que fala con o meu sobrinho, que está en San Lázaro, ten unha tienda, é dali de Curtes. Pois eu de Curtes pola carretera esta, para aquí hai 9 kilómetros. Sí, sí, sí. Se chama Lanzado, onde está as Tilleiras, eso. Eu fun dali. A de cerca daqui. Ai, non, isto era o máis cercano. Pero eu non sabía con que se traballaba, nin dali na aldea, meus pais eran labradores, éramos 8 hermanos, caseirados, sabe o que era caseirados? Si a xuventude agora tuvera que pasar o de antes, Ai, sí. estaban máis apacadados. Non estaban tan subidos para arriba, pero pensan que os cartos daquela que se collían así, de mancheras. Pero había que ir de sol a sol. No, viñeron anos últimamente que tal, pero de primeiros tamén. Eu vime negro para me aguantar. Que aquela que se ganaba a cobrar a primeira semana, pois che deramos algo, non che deramos nada, empecé de tallista, daquela que había moita talla dos muebles. Sí, sí, sí. Empecé ali un tal que se chamaba Sabedas, ali en Orios, morreron eles e os fillos van toda a ruína. Sí, porque se dixo eu, hai moitos negocios que non podían ir arriba se os fillos superan levar a tradición, pero eles queren outros cousas. Os fillos agora non se van máis que os cartos. Santiago era un pueblo artesano. Digo, moitos talleres de artesanía, hoxe non hai ningún. O último que é o meu está caendo. Sí, pois que non cae encima da xente. Non, cae. Estou caendo e caen tamén. Sí, porque despois cantos fillos ten? Non, os fillos xa non se digan eso. Pero cantos ten? Os fillos, hai 2. Ten 2. Sí. Un é médico, non? Non, Eu me enxerame con un fillo que era médico. non. Pois sempre oí que tiña un fillo médico. A filha é profesora e o fillo está empleado na xunta. Bueno, estando na xunta, non dou xuntado para arreglar iso. É mellor que a mí, pero non sinten nada. É o ambiente que hai. A xente non valora o arte na vida e hai que valorar a xente na vida. Viron que o que eu luchei que despois que eu sou da expropiación eu vou camigrar por culpa deso, despois non traballar. Eso non importa. Entón, eles apartan e fan ben. Claro, non meterse, senón Claro, quedan sin traballo. Antes ainda daba algo, pero agora non dá nada. Pues nada. Tantos talleres que había en Santiago, desapareceron todos. Cando o Sorei vivía, as cousas que nos facíamos para aprender, el vendías. Sí. Hoxe, se vive el, non vende ni el dele. Non, porque cambiaron outros mundos a xente. Claro, por eso, está ambientado así. Teñen outro ambiente, outra forma de ser. Non se poden dedicar a eso porque morren de fame. Pero aos seus fillos que teñen unha fortuna, que non vale. Vale moito e non vale nada. Se tuveran a quen vender ya... O que teño medo é que lles caen encima. Eso dijo. O que pasa é que tamén, ao mellor que regalan algunha, ao mellor justolle e din... No, antes sí que gustaba eso, pero agora nin eso. Nin eso. Lo que non queren é movelas. Hai moita diferencia. Hai que ter paciencia. O Estado que tiña que darlle que inventar un pouco eso para que a xente comprara e dire traballo. O que pasa é que dicimos que hai moita miseria, que hai crisis, que hai... Pero ven as festas, están así. Non, crisis hai, non, porque non se ve facer unha casa, ni se ve facer nada. Eso. Porque tamén xa fixeron demais. Sí. Ahora están aí paradas. É mal. Fixéronse, é mal. Se agora as casas todas que están por ir se alquilaran antes máis por a 300 euros, Claro, pero non se... vivía moita xente, Ni se alquilan tan siquiera. mas tiñan eles algo, pero ao meu fillo arruinaron. Sin comelas nin de velas, ahora os obreros estarán pasando canutas a eles. Pero non pensaron esa maldita ciga que nadie vai encima da ciga. Porque ainda ayer estaba aí abaixo un letreiro grandísimo, a ciga de non sei que. Pero que carallo é a ciga lá? Non sei se manda máis que todos, calquera cousa metes a ciga e vai o negocio. Porque ten medios Eu que sei. para moverse, porque o que non ten medios morre. Aunque sea como Pero sea. aunque sea os que están no gobierno, por exemplo,
si debiese enterar por que cerrou esa empresa con 70 personas, que pasou aí, eso non o mira. Ok, No, eso non miran. que máis ten? Ala. Se gana moito, entón sí que van. Pero se vai á ruína, entón é cando escapan todos. Pois non pode ser, porque o rico sen o pobre non vive. Non, pero está ambientado así, tampouco. Porque, non sei, Está ambientado así. Por exemplo, por que eu puxo un alcalde como un asesino? Hai que saber, hai que mirar se eu sou un culpable. claro, pero non se non miran eso. Non vale a pena xa. Non miran porque pensaban que foi el. Calan a boca. Pero un pons a falar a verdad e non lle fan caso. E eles contan as mentiras todas. Iso como pasou a min, tamén. Entón, que lles diga a verdade non queren. Que se poñan como Dios. Como puxen a Juan Pablo II, como boa persona, está a Sorey, está Picasso, están outros máis. Como está o alcalde como un asesino? Como está un xuez metido nunha cuna? A justicia debe dar ejemplo, e debe enviar esas cousas. Debe chamar ao alcalde e dicirlle, colle yo pero paje yo delle nun outro sitio, non Claro, delle. claro. Pois eso é o que E ese deseaba. terreno que fixeron con ele? Está ali, Está aí. está ali. Fixemos, bueno, pois poñeron aí un monumento, pero No. nin arre nin xo. Eu non hora de que estaba empeñado por compralo. Era de o damos en outro sitio, facilitamos, Claro, buscamos unha solución, que era o que eu deseaba. Ni tan siquiera. Ainda me escriben a Inglaterra que viñera a fazer un monumento a Sorey. E vin ali que pedi permiso, que tiña meus pais enfermos, e tirme 2 meses. Nestes 2 meses traballei día e noite, e no taller da Sorey, porque fixen a obra da Sorey para Cambaos, xa non puden esperar a colocala, tuve que marchar antes, porque a cousa seguía igual. Eu vim con esa idea, se me resolvían o ponto, ni tan siquiera. Xa era de tener eso en conta, e non facerme vir aquí a España para facer eso e despois facer o que fixeron. Pero dijo, meu Dios mío, si total, ali non se podía ter nada. Entonces, para que queren o terreno ali? Ni no venden, ni dan a seu amo, ni nada. No, é porque me dixeron por escrito que non había impedimento en canto a edificar, e despois... Aí está, non miraron antes. Estiveron facendo pargo e miraron despois. Despois de que estaba ali a cousa. No, miraron, se non fixeron caso, é así o coño, que coño, atropellamos a cabosa. Que así o fixeron. Os ladróns non andan a escondidas, andan á vista. No, eso como o alcalde dicirme que se podia ir outro día que lle apareceu unha urgencia, era a policía secreta para quitarme de diante. Ah, Pois eu puxen no cruceiro. ai, Dios mío, Dios mío. Non lle apareceu urgencia ninguna, foi Non sei que lle porque... pasou agora a este alcalde, Currás. Non sei, que dimiteu porque non sei Porque que. roubou. Dou permisos ou que non sei. Pero vamos a ver, Ou consentiu ou que se facemos. todo Dios, despois de que está aí metido, se eu estou aí traballando e teño un hermano ou un cuñado, se eu podo enchufar, enchufo. Se sempre o enchufe, sempre uso. Vamos. Eso é seguirá eu sabendo. Vamos a decir as cousas claras. No, eso seguirá vendo. Por eso. Pero, Dios mío, que teña un pouco de... Porque se nós enchufamos, eles enchufan 100. Os cartos, ese tal Bárcenas ou como é, Sí. anda coleándose diante da xente. Ten cartos hai que en todos os sitios. Quen os dou, donde os ganou, pois Bueno, está. se o fan é porque poden facelo. Porque lle dan... Se non facían, se andaban vigilados un pouco tal, non o facían. Vigilanos, pero os que os vigilan non son... non mandan nada. Son como eles, son igual que eles. Hasta luego, adiós. Non se ve. Eu falo con eles, pero eles mesmo poden contestar comigo. Non deben ser facedores. Buenos días. Eu teño unha cousa, uns cosos que pos oídos, dísme, ainda fun gallera. Ai, si, ten uns aparatos. Sí, Así pero- oi ben, non? fai moito ruido, Ai, claro. non conto moi ben con eles. Pois terá que adaptarse. Que se Eso dice, pero non acabo de Non hai pouco hai que os puxo, non Sí. sei se conoce a Modesto Holandiz. Que dá ali da ponte, ten Sí. un trator. E a muller tamén nos puxaría, ela non gosto moi ben. non eu que se encontre ben con eles. Non están adaptados ainda ben a eles. Bueno, pero eso é o que me dicen a mí, pero eu ainda fun ayer pola tarde.
Bueno, pouquinho é pouco, que a mellor tamén hai que darlle tempo, que tempo hai que os ten. Non hai mes. Pouco, pero... Ainda está sin acostumbrar. Bueno, eu non creo que me acostumbre. Si, así, pouquinho a pouco. Don José, Hai que pasar. por que a xente nos teñen que valorar cando morremos? Porque está de moda. Porque somos tontos. O ano pasado, fixeron os acampados, a veces eu iba a acampados, como fixeron no Italia sobre, fixeron ali, fixeron unhas preguntas. O primeiro día, o segundo día xa dije aí o que usted queira, quereime calado, que non pude facer nada. Pero o primeiro día dixen, iso hai que facerlle un vida á persona, non de morta. Sí, señor. Eso de facerlle, que ele participara en eso. O que debía de ser, non de morta, recordarse dele, facerlle a pelota. Sabe quen están a utilizar, o sea, facendo un auto en vida? Non sei se ten oído falar, ten oído. José Neira Vilas, o escritor eso, que é dai de Grés. O que fixo, o que escribiu un neno labrego, Eso foi, que é moi conocido. sí. Ese, a todos os sitios, o pai desta sempre é moi amigo dele, e calquera cousa, vente que temos que ir a tal sitio, que teño unha charla ali, vive en Grés, non? Chaman de Grés, aí a parte No Ulla. da Ulla. Pois é moi jorobado que nos valoren as persoas, ou, espera, abuela, é moi jorobado que as persoas ou os artistas nos valoren cando morremos. E nos valoran cando morremos porque xa non nos podemos defender. Pues claro que é eso. No, despois digo que sean, que non sea verdad, pois como non contesta. Todo cola. Porque non podemos revivir e dicirlle, estades equivocados que non me valorachedes en vida. Pero iso pasa realmente. Un ano foi a televisión aí foi aí a xunta miña, tu que lle dicía que non me gustaba o que fixeran. Non lle gustou. Claro, Porque poñen, xa non poñen o que ti dices ou ti que tratas de expresar. sí, sí. Despois de que lles dices eso, xa se incomoda. No. Ten que ir todo polo rejo deles. Sí, bueno, Se torce un pouco xa vai. eso non é libertad. Que é a liberdade? Pois cada un poder explicar o que sabe. No, é que dicir a verdad tamén. Claro. Non dicir que de un queira, porque senón eso tampouco non é libertad. Entón eu vou decir as verdades. Debería Se de se ser, fa, pero... é bo, pero se fixeran caso, se non fan caso, No, pero non te defendes, porque diles non che fan caso. Como os dixen eu en pedra non é como escribir un papel. A pedra hai que traballala. Fazer un molde... é máis levar algúns Sí, zafanazos. tamén, pero iso debía de ser máis comprensible, non é? Pero agora xa está así montado para desmontalo. Ainda non naceu o Parajuero que debe arreglado isto todo. Non naceu a nai que o isto vai seguir máis ou menos igual. Como non veña unha guerra, Bueno, iso é un mal. Xa o dixo, abuela, xa o dixo Rouco Varela que vai haber unha guerra. E eu penso que pode habela, porque a xente está moi enfadada con todo. é con el tamén. E con el. Bueno, é que iso ten que empezar. As persoas que dan exemplo e que traballan, hai que prestarlles máis apoio para que as outras non avance. Se non avanza a mentira por riba da verdade. Pero hoxe en día hai máis mentiras que verdades. Pero hai que traballar, verdad? Hombre, Hai que traballar, se se jala para comerse, bueno. Pois tal, se traballas xa non se dan... Pero o asunto é ganar para defenderse. Claro, Pero non é... porque este home traballa, pero se non vende nada... A min gustaríame comprarlle algo, abuela, pero non teño cartos. É onde eu poñen encima dos tellados, que nós arreglamos só. No, por aí, por algún lado. Cómpralle algunha peza, abuela. Encima dese árbol, poñémolo. Por exemplo. Aí pouco aguanta. En calquer sitio, a mí encantaría meter unha peza del. Soño con ter unha peza del. Unha que fixeron aquí no Monte, gastaron os cartos, fixeron unha entrada horrible aí, sin unha acera, unha curva enorme, que ni se pode andar, eso non é de sentido. Por menos que lle fixeron unha entrada como é debido. Aquí en San Marcos, que había unha feira de San Marcos, agora non hai nada. Hai 50.000 cousas. 15 días antes da feira, canizos,
Sí, sí, sí. madeira, Sí. cestos, de todo había aí. Pois eso debía haber agora. Vellas cabras, ahora nada. Aumentalo, non? Por iso en moitos sitios as festas, unha tradición, se levan a 8 e 10 anos con esa mesma tradición. E debe se jardar, Home, como eses árbores que hai de lado da capilla e agora non hai un. nada. O xestas, Como era Montogozo antes? Era monte. era un monte, sin casas ni nada. Monte Pero nomás. mira os árbores que hai da rúa da capilla. E agora non hai de ningún lado. Está todo abandonado, todo son por aí, todo Está, abandonado. hai 3 ou 4 casetos encendidos de noite, despois o resto está, non hai coches, non hai nada. Nada, tiña que ir buscar Primeiros anos ainda algún ambiente. sí, uns anos só, os primeiros ainda tuvo ambiente bastante, pero agora teñen aí ese couso para facer moitos, cando fixeron eso, que van unha orquesta, aí Sí. teñen tamén tirado. Aí traballaron e fixeron Home, fun a 2 veces aí xunto a tornos e estásemos. A veces nos unían nas outros para protestar por eso que fixeron unha entrada como é debido. Non sei como todo o señor. bueno, aí vais. Porque eu podía pedirle á xunta, se pasa isto, veñen os coches, se non tocan abaixo non poden estar. Se preocuparon. Nada, aquí todo é... A Asociación de Veciños tampouco se preocupa, falan do Camiño de Santiago. Ese puente que había, que te recordar, que eu teño un pequeno aí, Onde había o ponte? abaixo. Despois da túa casa, non había un puente. O puente da vía, por exemplo. Había e máis o puente do río. Claro, o puente do río. Sí, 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 sí. Como foi vos como? Deixase ir todo porque non se protesta, e se protesta tócache menos, Non che fan caso. así que xa non sei que é mellor. Protestei unas pedras e tratan de... A veces a mí eu ter unha cremallera, a non falar xa. Bueno, E o que queren os O políticos? puente nunca debeu desaparecer, melloralo. Os políticos o que queren é que non falemos. E que non pensemos. E ter unha cremallera. Home, claro, que sei o que queren, por iso fan. O que pasa é que cando falan eles, o mundo está de maravilla. Falan, ora xa hai traballo, ora xa pabumba. Vamos a ver. Teño moitas pelotas. Bueno, hombre, Se cando eu me puxen ali na gasolinera con galleto na mapa, bueno, que non vou con que se xuntar. non vas a onde dir un coche. Non houve un que viñera a apoiarme. Nin preguntan o porqué, nada, todo, Nada. todo é peixe. Vou por ali e escapan polo outro lado. Sí. Nada, non hai con quen falar. O señor non hai con quen falar. O problema dos políticos é que falan cunhas palabras que nin eles mesmos entenden. Non entende, non? Para No, eles, eles entenden na base o carto. para eles son moi bons. Hacia onde vai o carto, lá van eles. Sí, sí. Claro, pero teñen que tocarse